Dende o mércores este xesto é o máis repetido no paseo da calzada de Cambados. Hoxe cumpríronse 3 días dende a apertura das casetas das adegas na festa do Albariño deste ano. Todos coinciden en que o ritmo non para. A xente ten gana de festa despois de 2 anos de pandemia, quere salir da casa. Parece que a xente tiña ganas de que voltase isto. Hai un montón de ambiente dende o primeiro día, estamos encantados, a verdade. Este ano noto máis ambiente que co ano anterior, o último ano que se fixo no 19. A verdade que sí que se nota que a xente ten ganas de pasar ben e de volver ás casetas de viño e probar os viños. Para a denominación de orixe Rías Baixas, a festa do Albariño é unha cita ineludible. Ademais da súa vertente máis festeira, as adegas sinalan a súa compoñente profesional. A cita convértese nun perfecto escaparate. É un orgullo reencontrarse con nosos clientes, con nosos amigos, que ven xente de todo o mundo, de todas partes. Moitísimo público foráneo, de vacacións e incluso che diría máis profesional. Acércanse moitos profesionales do viño aos stands e non é tanta verbena como vías outros anos. Moita xente que vai a probar diferentes viños, ven a degustalos e de feito isto, como ti dis, un escaparate para todos, para promocionar o noso traballo de todo o ano, non? E achégase todo tipo de xente, os profesionais, os xente da vila, turistas, en bo escaparate para Martín Codas, sí, efectivamente. Por iso, ata os seus stands, as adegas levan unha mostra das elaboracións nas que traballan durante o ano, dende os seus buques insignia ata viños máis diferentes. Dende os viños que entran máis na dieta común, na xente xoven, hasta viños con elaboracións especiais, con criomaceracións, maceracións peliculares en frío, sobrelías. No noso stand un viño espectacular e en general están todos os viños moi bons. O máis coñecido é Condes de Albarei, o que máis pregunta a xente, non? Pero depois tamén poden probar Pazo Ballón, que é o noso viño de finca, e algunha elaboración máis especial, como en Xebre, por exemplo, en maceración carbónica. E a nosa insignia que é Martín Codas, e sobre todo temos tamén as nosas creacións un poquinho máis especiais, que son Organistrum e Elías. Todas estas elaboracións xa enchen as neveras dos stands. Hai grandes expectativas sobre a cantidade de xente que se pode achegar ata Cambados para gozar un ano máis da festa do Albariño. Neveras cheas e currar. Que se o mércores e o xoves xa funcionou moi ben, pois a fin de semana preséntase movidita. Sí, claro, vamos, todos esperamos que hoxe venres, mañán sábado e o domingo pois a xente aproveite. O atractivo dos viños hai que sumarlle as food trucks representando a gastronomía da vila e a ampla proposta de concertos e verbenas deseñada polo Concello Cambadés. Unha programación que converte a Cambados no sitio ao que sí ou sí hai que ir esta fin de semana.